El edificio en este momento está totalmente vacío de mobiliario, aunque a mí personalmente es una cosa que no me interesa demasiado porque los muebles que estuvieran allí, ninguno pertenecería seguro, casi por el 99%, sino al 100%, al edificio original. Non hai libros, non hai mobles, non hai pezas de arte prácticamente, salvo algunhas que están enclaustradas, non? Entón, bueno, un pouco esa sensación de que realmente tamén é o vacío dun expolio, non? A venda que fai Barrié a Carmen Polo, que como facerlle ao propio Franco, bueno, máis que unha venda é unha doazón, porque, claro, Barrié compra a casa por 342.000 euros nun sábado, ella vende 3 días despois por 25, pesetas, non? Ella vende 3 días despois por 25.000 pesetas. A Casa Cornide, claro que debería revertir o público, non? Porque ademais é un BIC, e porque ademais ten un papel, vamos, no entorno da cidade da Coruña absolutamente sinalado. Creo que máis ben unha medida paliativa ou de prevención, porque se eles e os Franco continuasen, digamos, desobedecendo, non, e incumprindo esa obriga de abrir a Casa de Cornide, aínda se poría de manifesto de forma máis clara pois a necesidade de actuar xa e de recuperar a Casa de Cornide. Vamos gañando espacios, con moita loita, moito compromiso, con moita resistencia, pero para nada están en todos os espacios ganados, ni moito menos. Hai que seguir loitando, evidentemente. A Ferida Bertano 36, un podcast de Nuria López.